chegaron dende o campamento saharaui de Tindouf, en Arxelia, para gozar do verán lucense. 17 rapaces están a ser acollidos por familias nos distintos concellos da provincia. La disfruta moito. Ademais, que está moi contenta coas chaves da casa, sube polas escaleiras, vai cantando. Estes nenos entran dentro do programa da acollida temporal, que veñen dos meses de Brau. En primeiro lugar, veñen por unha cuestión política, que se vedes que, a ver, o Sáhara Occidental foi invadido por Marruecos, e agora eles viven en Tindú, nun trociño de desierto que lles deixou Argelia. E veñen por eso, e máis por as altas temperaturas que teñen ali. A deputada de Promoción Económica e Social recibiu no Pazo de San Marcos algúns destes rapaces que chegan aos concellos grazas á Asociación Solidaridade Galega do Pobo Saharaui. A Deputación colabora un ano máis ca Asociación Solidaridade Galega co Pobo Saharaui, que permite así organizar o programa Vacacións en Paz. De tal xeito que pequenos do que están ahora mismo nos campamentos no Sáhara poden vir a pasar o brao en millores condiciones, tanto climáticas como pois, de ambiente. Para eles pois, supón un plus en alimentación, en saúde. Un programa que permite aos nenos acceder á asistencia médica, pero tamén achegaos a novas actividades. Montar cabal. Pero tamén as familias. Desde o primer día, ela moi, moi ben. Falando pois por gestos, ahora xa moito mellor, pero non tuve ningún problema para nada, en ninguna cousa, con meu home, cos meus fillos, que teño 4, 3 son homes, moi, moi ben. Sin ningún problema. Es el primer año que lo hacemos, teníamos muchas ganas de hacerlo. Tenemos una niña de 16, pero teníamos muchas ganas de hacerlo y estamos súper orgullosos. E se queres formar parte desta gran familia o próximo ano... Para coller un neno aquí, de verdad que é moi sencillo, é simplemente querer. Querer é poder, claro, ter tempo, ter unha casa donde... o poder darlle o básico. Un verán que nin eles, nin as súas novas familias van esquecer.